A ver si ahora, a ver si ahora, a ver si entramos ahora. A ver. Aguanto. Hola, hola. Ah, por fin. A ver, que foi o que pasou? Porque non sei o que foi o que pasou, no segundo directo Celi entrou no podio, porque entrou Marta Puga de primeira, María Nieves de segunda e Celi Extremadura no terceiro lugar do podio. Señores e señores, Celi foi a que causou o apagón porque quería estar no podio hoxe. Estou segurísima, estamos aquí, ahora sí, joder. Ai, bueno, Carmen Castro, que pasou? Mira, non sei, non me víades, pero escoitábadesme. A ver, é que non sei que pasou, e como non sei que pasou, non sei como se arregla. Entonces, estabadesme escoitando? Non sei o que pasou, Sonia. Non daba que dar, joder, é que non sei que foi o que pasou. Dá moita rabia, porque si sei o que pasou, pois arreglo, pero si non sei o que está pasando, non sei como arreglalo. Bueno, ya te veo, sí, hola, bueno, está de... ¡Ay, que susto! Nada, nin mirar nin escoitar. Non se vía nin se escoitaba. Pois fun eu que fedellín e toquín aí, non sei en que. A ver, eu aquí na pantalla teño un micrófono que é para silenciar, para que non me escoitedes, pero non o tiña tachado. E teño unha cámara, un dibujo dunha cámara, que tamén podo como tachar para que non me vexades. Pero é que non estaba tachada, entón non sei que foi o que pasou. Eso hai que volver a dar ao dedo, eso sí. Se veis, se escucha perfectamente. Que rabia me dá non saber que foi o que pasou, porque non teño nin idea. Se volva a pasar, bueno, non sei quen foi o que me dixo, sale e volve a entrar, que foi o que fixen, non se me ocurriría. Pois posiblemente acabaría o directo aquí, que me daría rabia, pero que non sei o que pasou. Pero salín e volvín a entrar. Co cal, tendes que volver a darlle ao me gusta. É unha mágoa que o cortasen. De feito, tuve tempo de investigar o motivo. Parece ser un hábito, non hai unha razón específica. O sea, que alguén ou algo corta o directo. Pois cádrame. Hola, Ricardo. Hola de volta, que tal? Ricardo Amoedo. El internet é así. Pois é a primeira vez que pasa, creo, A ver, teñolle dado eu aquí sin querer a cousas do eclipse. Sai unha lesma por aí? San Cuntín a lesma, Nieves? Dios, que atenta estaba, cuidado, Nieves é das primeiras sempre en encontrar unha lesma, Non, Nusca, estou a falarche da canción de Rihanna. Que non hai... É unha mágoa que tiven tempo de investigar. Parece ser un hábito, non hai unha razón específica. Que o de cantar a Rihanna... Eu voulle preguntar a xente que é dali de Rianxo, que conozo a xente de Rianxo que... xa mirarei eu. Hola, de nuevo, te dio tiempo a ler lo de la Rianxeira? Eu non, porque eu estuve con vos todo o tempo, non me enterín de nada, eu estaba lendo un mensaje e estaba contestando, ademais, coidado, que estuve falando eu sola aquí, tempo esquecido. E despois, cando empecín a ver, non se te ve, a dinlle así para arriba, había aquí, pois eso, 200 mensajes dixíndome, non se te ve. Estamos de cumpleaños?
Non sei quen está cumplando, eu non. Hola de nuevo, que tal? Pois xa lle preguntarei o As de Rianxo. Bueno, mima, estuven falando sola, non sei a quen lle estaba contestando, pois contestín xa unha pregunta. Xa sabedes que eu teño unha memoria así de peixiño, así que foi despois do saludo a Bélgica. Pero iso foi hai 20 minutos ou máis. E botastedes tanto tempo aquí esperando? Sondes uns cracks. Merecedes un mundo enteiro, porque eu non esperaría. Non esperaría tanto tempo. Ya volviste por fin, aquí estou, Mar, aquí acabamos de chegar outra vez de entrar, volvedelle a dar ao me gusta porque é como se fora un novo directo. Tuve que volver a salir e volver a entrar. A ver, vamos a contestar así algunha pregunta. Nusca, dixéronme que ibas a vir ao Centro Sociocultural da Rocha en Santiago. Poderías decirme día e hora? Claro que sí, Mercedes, vou a dar clases de hortelar, clases de horta, clases de coidar a horta, bueno, o que eu sei de horta, clases presenciales, e vounas a dar en Boiro e en Santiago. En Santiago van a ser na Rocha Vella, e van a ser todos os jueves de 7 a 8:30 da tarde, porque ás 6 teño a radio, entonces de 7 a 8:30 na Rocha Vella, clases. Podes vir hasta ali a esa hora que xa che apunto ali eu e xa che dixo todo o que, bueno, de que van as clases e como eu conto e todo eso, así que espero por ti. Empezamos o día 1, o sea, empezamos en outubro, entonces empezamos o día, non, é o día 2, creo que é o día 2, o día 2. Empezamos o día 2 de outubro as clases presenciales en Boiro na Rocha Vella. En Boiro e en Abanqueiro, en Santiago será na Rocha Vella. Comprei unha gardenia, a ver, estuvimos esperando al pie del cañón. Muchísimas gracias. Tuveche desaparecida. Vale. Nusca, teño un tamarillo, é pequeno aínda, e quero cambiar de sitio porque lle dá moito a sombra. Podo sacalo da terra nesta época e cal é o sitio ideal? Sabes que pasa, Jesús? Que ahora mismo o tamarillo está madurando os frutos. Jesús, vou estar pendiente de ti. Quero que me digas, porque me estás dicindo que é pequeno aínda, e así axúdoche a escoller un sitio mellor, porque o da sombra non é algo que especialmente lle afecte a un tamarillo. Bueno, tomate do aire, para os que non sepades como se lle chama así. Cando ves a Pontevedra, pois iso foi todo o que, ai, Dios mío, o que estuven explicando. Celi, vou estar en Pontevedra nunha feira que se chama Pontesán. É unha feira que trata sobre salud física, mental, todo o que envolve a salud. E a feira vai a estar moi ben, porque vai haber charlas, obradoiros, oratoiros, mesas redondas, música, contacontos, vai haber moitísimas actividades e stands para poder ir a ver, o sea, para pasar o día completo, o sea, eu vou para todo o día. E vou o sábado, este sábado que ven, claro, o sábado 27. Así que apuntade, todas as que seades de Pontevedra ou alrededores de Pontevedra, non fai falta que vos diga o sitio, porque non sei moi ben onde é, pero vos chegades a Pontevedra, aparcades o coche e preguntades a calquera tienda ou bar ou supermercado onde está a feira Pontesán, Ponte de Pontevedra e San de sano, de saludable. Pontesán, chamas así, a feira Pontesán. E vou a estar dando unha charla ás 12 do mediodía, o sábado 27 ás 12 do mediodía en Pontevedra. Así que espero vervos. Joder, Celi, sería un placer poder falar contigo, poñerche cara.
por fin desvirtualizarnos, darche unha aperta. Así que espero que veñades por ali e esperádeme a cando acaba a charla, esperade por min, porque eu non vou ter presa, porque vou para todo o día, e quero estar con vos e falar con vos. A mí non me molesta ninguén por me vir a falar. Digo isto porque hai moita xente que ás veces non me fala por non molestar. Home, a ver, se estou comendo, pois ao mellor claro que é unha molestia, pero se non estou comendo, eu encantada de falar con vos. Así que todas as que veñades a Pontevedra este sábado 27, vémonos ali ás 12. Podo preguntarte sobre as cebollas caminantes, se son fáciles de cuidar? Eu teñoas, pero aínda non empezaron a camiñar. Aos que non sepades, é un tipo de cebola, son fáciles de coidar, un pouco máis fáciles de coidar que as outras cebolas, porque son como máis perennes, non teñen o ciclo tan corto. As miñas colleron, por exemplo, colleron oidio e recuperinas, e colleron botritis e recuperinas, co cal son un pouco máis fuertes que as outras, están ali, e aínda non empezaron a camiñar polo bancal. Así que, sí, as cebolas camiñan. Ahora, son produtivas? Non o sei, porque como só me deron 4 pés, son os que teño plantados, aínda non empecé nin a comelas, así que xa che contarei canto dentro duns anos empece a consumilas e sepa ben como traballan. Pero, bueno, a cebola camiñante chámaselle camiñante porque camina, se hace camino al andar. Como é? Bueno, caminante no hay camino, se hace camino al andar se hace el camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante no hay camino sino estelas en el mar. Eso vai como ti plántala, despois bota como o fillo e deixase caer al solo, que volva a prender e volva a salir outra cebola, que volva a sacar outro fillo, volva a caer polo seu propio peso, e por iso se chama cebola camiñante. E agora estaba preguntando a Jesús que non se apareceu outra Nesma. Sí, ala, fuera. Nieves, eres a máis millor encontradora de lesmas, que o sepas. É moi interesante como explicas as cousas. Gracias, Ángel. Estaba contestando a Jesús, que non volveu a falar, ou si? Non. Hola, Cristian, que tal? Estabas no horta e chegas tarde? Non chegas tarde, chegas a tempo. Bueno, pasaron moitas cousas, tamén che direi. Pasaron moitas cousas. Picoume unha abella, aquí en directo. Unha abella non, penso que foi unha velutina. A ver, Nusca, bueno, Jesús non me contesta, non me di, claro, ao mellor non lle cabín a pregunta. Nusca, ten un tamarillo, é pequeno aínda, e quero cambiálo de sitio porque lle dá moito a sombra. Podo sacalo da terra nesta época e cal é o sitio ideal? Con matices, Jesús, con matices. Trasplantar unha planta xusto antes de que empece a vir o inverno non é a mellor época. Pero, no caso do tamarillo, de onde eres, Jesús? Porque, claro, se me dis, é que aquí na miña zona, dentro dun mes, empeza a facer xiadas, cai neve, caen trombas de agua importantes. Entón, ao mellor non é a mellor época para facer o trasplante. Pero, se Jesús eres da costa da península, e non fai un clima que en outubro, noviembre, xa hai hielo, podes facer o trasplante, pero precaucións, vou a dicir. O tamarillo é chamaselle o tomate de árbol, para min é unha planta buenísima, é riquísimo, ten un olor especial o que é a planta en sí, pero o fruto é como agrio, ácido, pero non é como un limón, para nada, o sea, cómese millor, é como unha fruta. Ten moi pouquiña pulpa e o que está é cheo de semillas por dentro, como se fora un tomate. É parecido como un cherry, pero non sabe a tomate, para nada, aínda que se chame tomate de árbol, non é para nada, nin da familia das solanáceas, nin ten nada que ver cos tomates que conocemos, nada, chámase tamarillo, ou tomate americano tamén se lle chama. O que podemos facer é facer unha cova importante, pero con unha pala, para intentar coller as raíces con cepellón e todo, para poder transportalo, que non lle caia á terra, non desnudes
as raíces. Date conta que agora un trasplante non é a mellor época. Bueno, eu trasplantaría, quero dicir, eu na miña horta, conocendo o meu clima, faría sin problema ningún. Pero telo que levar como con cariño, non desnudar as raíces. Cando fagas o trasplante, que o burato, mira, ti imagínate que o cepellón, eres capaz de quitar a planta con este cepellón, non? E aquí tes a planta. Vale. Pois o burato no que o vayas a poñer, que sea o doble de grande que o cepellón, que non sea o buratiño exacto para meter a planta. Este é un error grande, porque compacta a terra moi rápido alrededor del e xa non o deixa expandir raíces. Necesita expandir raíces, sobre todo de alimentación. Non as de agarre, que ten tempo a botalas, pero as que o van a alimentar necesitan unha terra moi solta, drenada, que non encharque para poder expandirse con certa facilidade, ou polo menos que a dureza do sitio onde outras plantas que non sea un impedimento para que salan esas raíciñas que son como peliños, de delgadiñas que son. Bueno, pois, eso, faz este trasplante, que o furado sea o doble de grande que o cepellón. Cando o poñas aquí a planta, e despois isto enchelo de terra, pero de terra que estea solta. E se ves que a terra que tes para poñerlle é unha terra que se pon compacta, ou botarlle agua ou así, o que tens que facer é mezclala con area. A mitad de terra e a mitad area, ou gravilla. Se tes grava na casa, por exemplo, de facer algunha obra que fixeras, mezcla terra con grava. E nunca, que isto fai non moita xente, nunca pises aí, cando faz unha plantación dun árbol, veña, vamos a pisar, veña, ajo e tal, a compactar aí. Non deberías de facer eso. A terriña solta. O xusto é necesario para que o árbol non caia para o lado. Contestounos Jesús. Por aquí ando, sí, pero non me fixeches a pregunta. A pregunta era, de onde eres? Do Val de Barcala, a 25 kilómetros de Noia. Pero para o interior, porque nunca oín falar, a ver, sei onde está Noia, pero o Val, que é como cara ao interior, como se foras, non, cara ao monte. Non sei. Se vai a facer hielo, coidado co trasplante. Deberías incluso de facerlle como un parapeto, como se fora un tipi de indios, con unha malla térmica de plantación, que son baratísimas, ao mellor podemos valer o metro a 40 ou 50 céntimos, non é moi cara. Se vos vale máis cara, mirade en outro lado, porque non é cara. E agora o que che quería preguntar, Jesús, é se ten algún fruto, porque claro, é un fruto otoñal, é un árbol que ten a fruta madurando no otoño, e agora que empeza outubro e noviembre é cando se lle comen os frutos que empezan a madurar. Aínda que, bueno, é unha das plantas que se non avarea moito o vento, aguanta dos frutos do ano pasado e máis deste ano. É tan bonito, o sea, o tamarillo é tan bonito que é capaz de ter frutos de moitos colores porque ten o maduro, o verde, o que está madurando, o que está aínda nascendo, cheo de flores pode estar. É unha cousa parecida ao madroño, que pode ter frutos amarillos, naranjas e rojos e flores tamén. Pois este tamén. Nos que tienes que explicar a la gente cómo tienen que poner el me gusta porque hay 159 personas escuchando y 79 me gusta. É verdad, A ver, eu me imagino que non lle dades ao me gusta porque non sabedes como se fai. Pero en algúns lado ten que haber este dibujo. Telo que clicar. Se non o encontras, ten que haber en algún lado da pantalla de onde estés 3 puntiños, e ao darlle aos 3 puntiños tenche que aparecer este dibujo, e daslle. Solo é iso,
Ola, son Teresa de Creciente. Teño un castiñeiro que dá boas castañas, pero non soltan a piel do medio, nin cocidas nin asadas. Que fago? Corto o pé do castiñeiro. Que vas a cortar o pé? Como non vai a soltar a piel? Escoita, pero non será a castaña das Indias, non será a castaña... É un castiñeiro normal. Ten os ourisos así, cos pinchos verde, color verde. E depois, cando está no chan, son castaños, pero non é ese ouriso que é pequeno, castaña das Indias, non? Non é ese, porque senón se come, Nunca escoitín que unha castaña non soltara ben a piel do medio ao coselas ou ás alas. A ver, sempre hai que quitarlla ben, Non a dan tan facilmente, nin cocidas nin asadas, pero se me dis que non lle sale nada, non sei. Non, este ano non dou fruto aínda, por iso pensei que o sitio non lle favorece. Mira, Jesús, o tamarillo, de que árbol estás hablando do tamarillo? En Lugo pa cando? Isabel, estate atenta porque en Lugo tamén teño un obradoiro, e máis de algúns días, O sea que vou a botar en Lugo uns días, prontiño. O que pasa como ainda é extraoficial, non podo avisalo, non podo anuncialo, pero estate atenta, Isabel, gostaríame verche por ali. Pois, Jesús, o único que necesita o tamarillo é que non lle dea moito vento, porque o vento varea moito, e ademais os tamarillos crecen unha cousa parecida aos aguacates, que fan como unha pérgola e despois quedan aquí os frutos, pero co vento móvese moito e tira moitos ao chan, co cal. Telo que resguardar, o máis importante non é aínda que lle dé o sol, senón que non lle dé o vento. Tens que buscar un sitio a resguardo de un albollo, de unha caseta, de un seto, de un muro, non sei, de outro árbol que o resguarde un pouco, ou puñerlle un parapeto no inverno para evitar que o vento o varee moito, porque faille moito máis daño o vento que non lle dé o sol. A ver, non pode non darlle o sol en todo o día, É un árbol que necesita luz de sol, pero con que lle dea tamén 3 ou 4 horas ao día, chegalle de sobra. É máis importante que o poñas en un sitio onde estea o caloriño e o resguardo do vento. Faime caso porque só estuve eu en varios sitios e o millor é así. En Vigo pa cando? Pois en Vigo... Que teño pa Vigo? Pois eu non me dou conta, pero soname tamén. É que teño varios cursos para ir dar, ou charlas, ou obradoiros, ou así, pero hasta que sean oficiales non me los podo contar, porque tenes que estar atentos e atentos. Eu hai vos de poñer igual, que esta semana xa poño de Pontesán, xa vos aviso. A ver. Escoita, que esta semana vou a contar unha cousa, mira, o martes 23, este pelo, está aí un rebelde sin causa. O martes 23 vou ao Quen anda aí, así que quen anda aí vou andar eu por ali. O 26 teño unha charla na Universidade de Santiago de Compostela. Creo que é na de Biología, na Facultade de Biología ou de Química, e hai como unha charla de emprendedoras que vai tamén sobre salud e alimentación. Entonces, o viernes, e hai entrada libre, non sei se canto é o aforo, nin nada, pero teño eso, a charla en Santiago de Compostela, na Facultade de Química, creo que é, e despois o sábado a charla en Pontesán. Aí que vou a andar por aí. E en La Coruña te queda moi lejos. Simplemente que me teñen que chamar e organizalo para facer unha charla, un obradoiro ou así. Normalmente son concellos, asociacións ou así, que se poñen en contacto comigo para
para ir. Hola, Vera Recarey, ¿qué tal? Falta de calcio, por eso se los comen. O qué? Nusca, porque as galiñas comen os ovos. Mira, non é sempre solo por falta de calcio. Eso sí que se di, pero tampouco non é o motivo máis importante. As galiñas poden comer os ovos por aburrimento. Mira o que che dixo, porque están moito tempo encerradas ou porque sempre solo teñen a mesma comida. Te imagínate que eres unha persona que solo lle das cereales e pienso. Abúrrelles, é que se aburren. E de repente unha vez empeza a xogar co ovo e sin querer rompio e o que hai dentro está rico. Esas sabedes como son as galiñas. As galiñas podeslle ter un vasieiro de verdura cocida, unha verdura recién cortada aquí colgada, podeslle ter un bol cheo de lechuga picadiña, podeslle ter outro bol con frutas e tomates ben picadiños, que están ali, pero ti chegas cunha rebanadiña de pan mollada en agua e o único que queren todas é a rebanada de pan que lle traes. Por qué? Porque é unha cousa nova e porque se aburren do que teñen ali. E as galiñas son así. E ao mellor teslle a comida ali e non che comen. E colles un puñado, non? Ao mellor teslle, pois non sei, eso, un picadillo de unhas berenjenas que che quedaron vellas, con 4 tomates que estaban medios pochos e un calabacín que se che pasou de madurez, por exemplo, non? E teslle ali o picadillo. E comen, pero bueno, xa sabes como fan as galiñas, ti colles un puñado deso, agáchalo así un pouquiño, esperas nada, 3 segundos, e de repente botas aquí no chan e dixe, churras, e botas aquí neste lado, e en menos de 3 segundos veñen todas, pero por qué? Porque é a novedade, era o mismo que tiñan ali, pero como é novedade, comeron aquí e comeron máis a gusto. Entón, esas galiñas poden comer os ovos por aburrimento, por puro aburrimento, de que lle aburre o que está ali e como non están fora ou non as tes soltas ou as soltas pouco tempo ou así, poden comer os ovos solo por aburrimento. Xa cho digo eu. Así que dalle que facer ás galiñas. Se le das a los 3 puntitos, veña aquí. É moi bonito o árbol, pero o tomate, mi má, que ácido me sabe. Elena, vouche dicir unha cousa, igual o comestes estando no punto de madurez non exacto, porque se está maduriño, perde casi totalmente a acidez e cambia totalmente de sabor. Ti imagínate, solo pensa, imagínate un plátano que está verde, destes que lle quitas a piel e non che sale a piel e tes que ir arrancándolle en cachos. Imagínate, ese plátano é un que estea medianamente amarilliño e que ti nunca comeras plátano e o que che dan a probar é o verde. E ti comes ese plátano verde, a astringencia pégaseche toda os dedos, o sabor é asqueroso, pero, sin embargo, ti deixas ese plátano no frutero 2 días e aos 2 días cambiou o conto ou non cambiou o conto. Pois con moitas frutas pasa iso, que como non os comas co seu estado de madurez óptimo, pois son moi agres ou son moi tal, ou non teñen o sabor que pensabas. Eu dígoche que lle deas outra oportunidade, Elena, é que o comas cando está ben maduro, porque está moito máis rico. Nusca, ¿cuál es la mejor época para podar el aguacate? El aguacate, mira, isto ben porque o outro día me vistedes no vídeo podar o aguacate. Non é que haba unha época millor, é que a pregunta daba para 4 ou 5 clases de 2 horas cada clase. Non é algo que se pode responder así tan rápido, pero bueno, época para podar el aguacate normalmente pódase mellor cando acaba o inverno, ao finalizar o inverno, despois dun letargo de frío, cando empeza a despertar. Esa sería como para a poda
máis drástica, digamos, non? Que queres quitarlle ao mellor algunhas ramas ao mellor máis gordas. Esas ramas gordas, cando vas a ter frío, inverno, heladas, demasiada humedad, moitas chuvias ou así, non é aconsejable facelo, porque está propenso a coller fungos, a pudrir xusto por aí porque non dá cicatrizado, porque non cura ben, porque polo que sea. Claro, a min vísteme podar o meu aguacate o outro día e ten fruto, pero o meu motivo principal era clarear. Cando queres clarear un frutal, refiérome, as frutas necesitan luz de sol para madurar e para fijar os azúcares a través de unhas como se di, bueno, dunhas accións químicas que fan ca planta, ca fotosíntesis e ca luz do sol e cos rayos do sol, consiguen fijar azúcares, transformar cousas que teñen xa no interior e transformalas en azúcares para que a fruta sea máis dulce e empece a obter aromas. Que unha fruta nos arresenda ben non é unha cuestión de que o árbol queira que esteamos ben alimentados e por iso, mira, vou facer que as masáns arresendan ben. Non, o masanceiro decide cando quer que as masáns arresendan ben a masán, porque o único que quere un frutal facendo que o seu fruto teña olor, teña aroma, é atraer aos bichos que veñan a expandir as sementes, que veñan a comer as masáns os paxaros, que veñan a picotear todos os insectos que sean posibles e que leven as semillas para outro lado. Ben coméndoas porque ao cajalas xa quedan plantadas, o único que busca o árbol é expandirse. E ese é o porqué soltan o aroma. Entón, os aguacates é un tipo de fruta, como a todas, que necesita un pouquiño de claridade, de luz, de sol, para acabar de madurar ben os frutos e que sigan crecendo e madurando. Que pasa? Que agora estáse acabando xa o calor e está empezando a querer entrar o otoño. Entón, os meus frutos quedaron como aquí atrás e por diante deles saliron como os brotes novos, como uns pequenos brotes novos, que non pasa nada, pero se tupen moito, o fruto queda na oscuridade. E a min non me interesa. Entón, clareo as puntas sin chegar a cortar, o sea, ti tes o aguacate fruto, tes un aguacate que colga así, aquí, non? Este é a rama, e por aquí colga o aguacate. Bueno, pois, se isto daqui todo é follas, bueno, pois, deixolle polo menos 4 follas e corto esta copiña para clarear. Quedanme 4 ou 5 follas e así o aguacate queda como máis exposto á luz do sol. Para min é favorable. O que pasa que isto, xa vos digo que o de podar árboles, que época é para podar os árboles? Non se pode generalizar tanto, porque é o mismo que se eu che preguntara non sei, cal é o mellor alimento para as persoas? Así generalizando, non se pode contestar a esa pregunta. O sea, non ten sentido porque depende das persoas. Unha persona recién nacida non pode comer unha chuleta de vaca. E unha persona que está en madurez non pode, o sea, está crecendo, é adolescente, non pode alimentarse solo de papilla con leite. Terá que comer vitaminas, proteínas, minerales, ten que tomar outras cousas. Unha persona que está enferma e ten certas carencias no seu corpo ou ten excesos do que sea, ten que adaptar a comida. O sea, a pregunta cal é a mellor comida para comer unha persona non se pode responder, igual que non se pode responder cal é a época de podar os frutales. Porque que vai a depender. Cada frutal é un mundo e despois depende moito do sitio onde teñas o frutal. Non é o mesmo que esteamos falando da costa española, da zona occidental, que da franja cantábrica
costeira, ou do interior de Galicia, ou do interior de España. Non é o mesmo un frutal en Málaga que é o mesmo frutal aquí. Entonces, eso é moi largo de contestar. En Ourense, non, en Ourense non me sona a min de ter nada, pero e de falar ca alcaldesa, ou co alcalde, que me chamen para facer un curso ali, xa eu me encargo. O sea, eu traballo deso, non é que traballe deso, pero teño unhas cuantas charlas hasta abril do ano que ven, O sea, que teño aínda unhas cuantas a... Teño 20 charlas, obradoiros ou tal, daqui a abril teño 20, por todo Galicia, co cal, bueno, depende de pa onde me chamen, sabes? Bueno, pois tendré que hablar con la alcaldesa. Ves? Xa me gusta, Alicia Fariña, se é unha alcaldesa, se me cae xa genial, pois entón xa te encargas, Alicia, de falar ca alcaldesa de que se poña en contacto xa para facer un curso por ali. Tes algún vídeo de como se fai o vinagre de masán? Non teño vídeo de como se fai o vinagre de masán, pero non é máis que un fermento, é simple, facilísimo de poñer a fermentar as masáns. Por que? Tes moitas masáns e queres facer moito vinagre? Porque é unha pena, eu as masáns prefiero facer compota, prefiero as gardar como teño o vídeo para facer empanada de masán ou así, pero vinagre, tal. Pero non o teño, pero Marisol, non o desboto, porque é fácil. Vale, pois voulle dar unha segunda oportunidade. Elena, pareceme genial. E cando o comes comeo ben maduriño. Saludos, casi non chego, é verdad, casi non chegas. E cando se injerta el aguacate? Tengo 2 plantitas que han resistido e están creciendo bien. Pois mira, se injerta mejor a principios de primavera, o sea, pero claro, depende de onde seas, que non se espere moito frío na túa zona, porque eu podo che dicir, la mejor época para injertar un aguacate é en marzo, pero ao mellor en marzo, donde ti eres, ainda hai hielo, hasta maio, heladas, fríos, chuvias, entón non é a mellor época. Entón, tes que esperar a que se acabe o riesgo de heladas ou fríos e aí é cando se pode empezar a insertar. Hermoso acento español. Muchas gracias. É un idioma, o que eu falo é gallego, de Galicia. É un idioma que é cooficial co idioma español, xunto con outros idiomas que temos en España tamén, que son todos fermosísimos. O arándano non me deu, ou podo cambiar agora de sitio, en Vigo? Ricardo, en Vigo, bueno, eu penso que non vai haber heladas, é moi pequeniño, porque se non che dou, posiblemente o vento tamén este facendo destragos. Por un pouquiño nun sitio máis abrigado, e pódelo cambiar da mesma maneira que expliquín o do tamarillo para Jesús, quitando bastante cepellón con pala, non con unha lajoña, porque con pala, levantando e sacando bastante cepellón, e facendo unha cova o doble de grande que é ese cepellón para facer o trasplante. Trasplanto. Yo tengo genes de Zaragoza e País Vasco. Saludos desde Colombia. Madre mía, o sea, hablas catalán? No, hablo gallego. Como se di tu nombre? Riaga. Tengo genes de Zaragoza e País Vasco e vives en Colombia. Pois encantada de saludarche. Isto é gallego, é dunha zona de Galicia, de España. Está genial o menú das galiñas. Dalle 10 euros e que vai a comer o donde queira. Hasta cando podo ter os tomates na terra? Agora que ven o outono é que plantar despois. Os tomates, mentras te sigan dando tomates, aínda que sean así de pequeniños, pódelos ter o tempo que che aguanten. Agora, eu non quero ter tomates na miña horta que teñan mildio
ou o idio, que esteas aí a aguantalos á forza, estando a virse ao otoño, porque recordemos que é unha planta que pertenece á familia das solanáceas e, como o seu propio nombre indica, solanáceas, se hacen con sol, solanácea, se hacen al sol. Si se acaba o sol, a planta está agonizando, está nas últimas, co cal intentar manter unha planta que sabes que vai a morrer porque é de ciclo anual, non vale de nada. E o que estás facendo ao mellor é facendo que proliferen esporas de hongos que está collendo para que queden ali na terra. Co cal, canto tempo debes deixar unha tomateira na horta? O necesario para coller os últimos frutos. E xa che deixo a ti que decidas. Esas son as 9, claro. Xa fago empanada, bizcocho, compota, jardo e como hasta xaneiro. Así teño, pero as que se estropean e as mondas quero facer o vinagre. Ah, vale, vale. Escoita, cas mondas tamén podes facer unha especie de como mermelada, puré, e deixalo cociñar moito tempo. Podes botar tamén unha toniña de limón ou un pouquiño de zumo de limón. E cociñar, e cociñar, e cociñar, e cociñar, e tritúralo, é bastante máis dulce que como fagas a mermelada, e despois iso pode usar para brillo de tartas, brillo de bizcochos, porque sabes o que faz empanadas dulces, bizcochos, bueno, pois a empanada dulce, cando lle botas a mantequilla, que lle hai que botar, non, por arriba un pouco de manteca ou de mantequilla para meter ao forno, porque senón queimas e o pan da parte de arriba da empanada, pode humedecer tamén con este brillo de tartas e de bizcochos, e pos hojaldres é espectacular, porque é o que se lle bota basicamente a casi todos os pasteles de pastelería, que é unha especie de restos de masá, normalmente os carosos e as pieles, cociñado, e fan o brillo de manzana. Para darlle brillos aos bizcochos, genial. A estrada ves, non? Pero cerca da estrada vou a andar, María Souto, que tal che vai? Buenas e frías tardes a todos desde Chantada. Xa fai frío en Lugo? Bueno, aquí non fixo frío, estáse moi ben, a verdad. Que planto no sitio dos tomates? Marga, agora hai que plantar repolo, brécol, coliflor, lombarda, podes plantar as selgas, puerros, cebolo de inverno, penso que xa te estaría bastante, o sea, calquer tipo de crucífera verdura vai ir ben despois dos tomates para facer a rotación, así que xa probamos o noso champán de sabujeiro riquísimo, pero tiñalo guardado tanto tempo, Cris, non o podo creer. Ah, que guai, que che salira ben, que che gustara, que guai. Probarei a facer a empanada de manzana, nunca la hice. Alicia, teño que facer un vídeo de como a fago eu, porque cando eu era pequeniña, miña nai facía con un viño tinto, e a empanada de masán con viño tinto, iso é un delirio á parte. O sea, a empanada de masán con viño tinto é un espectáculo, o sea, nunca lle vin facer a ninguén, solo a miña nai, pero era o que levaba para as excursións, e máis, facíamola de 3 capas, miña nai facíamola de 3 capas, e teño que facer un vídeo de como facía miña nai a empanada de viño tinto cas 3 capas. Cando facela non o sei, porque esta semana teño moito lío, non vou andar moito por aquí, pero, bueno, pois intentarei facela, non sei cando, pero, bueno. Bueno, xentiña, 2 balones de... Este xa vou a mandalo a pasear. Aí está. Listo, pois, querida xentiña, Nieves, tal, os que poidades, Xavier, un bico, mellor semana, boa noite, mellor semana hasta o domingo. Querida xentiña, hasta aquí o directo de hoxe, vémonos, pois, pa semana que ven. Os que veñades a Pontevedra o día 27, sábado, quero vervos ali a todos, polo menos acompañándome, aplaudindo ao final moitísimo, como se vos gustara, ainda que este nerviosa e non fale alá moi claro, vos aplaudide igual, espero vos alá.
Veña, xentiña. Que guai, todo o mundo aí despedíndose. Veña, boa semana hasta os xoves na radio. Xeli, ali estaremos, os xoves na radio. Boa semana, hasta a próxima. Veña, cuidadevos moito, portadevos ben, e sede felices, que ninguén o vai a facer por vós. Ala.